A Alameda será escenario este sábado da primeira edición da Feira do Deporte, que nace para dar visibilidade aos clubs e entidades deportivas da localidade e dar a coñecer tamén as diferentes disciplinas deportivas que poden practicarse no municipio. Desenvolverase dende as 10 da mañá ás 2:30 da tarde. Terá lugar este fin de semana, o sábado 26, de 10 a 2:30 da tarde, aquí na Alameda de Noia. Esta Feira do Deporte naceu para dar visibilidade ao traballo que fan os clubs temporada tras temporada, para presumir un pouquiño tanto dos nosos deportistas como dos nosos clubes. Animar a xente a que veña aquí, que participe e que se anote a facer deporte en calquera dos nosos clubs para a vindeira temporada. Simplemente pedimos que toda a veciñanza se achegue a Alameda e polo menos teña visión de todos os deportes que se practican neste concello e cales son as opcións para que calquer rapaz ou rapaza poda practicar o deporte que máis lle guste. Primeiro probar, porque non sempre se acerta a primeira no deporte que a un lle convence, e logo pois ter a posibilidade de practicar ese deporte no noso concello. Na iniciativa participarán máis dunha vintena de clubs deportivos da localidade, que durante a xornada realizarán exhibicións, charlas ou mesmo mini competicións. Van facer exhibicións, por exemplo, pois uns clubes fan exhibicións, outros van facer mini competicións, outros van dar masterclass, outros charlas sobre diferentes temas. Os horarios das exhibicións e charlas van estar marcados, xa se marcarán desde o principio e iránse anunciando a medida que pasen cada media hora, habrá unha exhibición ou unha charla. Aproveitarase tamén a ocasión para presentar o libro dos clubs de Noia, onde aparece toda a información relativa ás entidades deportivas locais.